Cachin días que tiene 30 rebarbador. Sí, tranquilo, queda nada, ¿no? Portero me extraño. Señor Chichas, que vai vostede por aquí? Que o traía vostede aquí pola emblemática Praza de Cervantes aquí en Compostela? Pois o motivo é a presentación do noso disco para Voz Universal e ademais para disfrutar. Amigos camiños, buscamos destinos, queremos sentirnos para sempre na festa da vida. Comemos o tempo no primeiro intento, bebemos o vento que sopra e nos leva lonxe. Subamos aí, rompemos o vento, bailamos en pique, sabemos que a vida non é para sempre. Bueno, sabedes o que vai acontecer hoxe aquí dentro de 5 minutos ou dentro de un minuto? Sí, o novo disco da La Matumbá, non? Toda a enerxía do mundo. A ver se vamos a concerto de noite tamén e a ver como sona. Miles de androidos e apertas. Temos amores, temos amigos, temos fatigas, historias ganacos de vida. Así estamos, e así está ben. Que queda moita festa. Hola, como é iso de vir aos concertos en bicicleta? Que nunca tal cousa vimos. Temos moi pouco tempo. Pra gastalo en chorar. Benvidos, donas e donos, a unha nova aventura de La Matumba. Esta é unha mensaxe para todos cantos contenedores, maguas, perdas, maguas. Deixadeos de lado todo canto vos faga sufrir. E todo mundo a bailar co Paraugas Universal. Que pasou aquí na rúa, aquí na Praza de Cervantes? Foi un movidón, porque todo Dios empezou a votar na segunda canción xa, non? Sen sumisión a lei dos máis fortes, dar outro paso para topar o meu norte, coller a vida, foxir da morte e ser de aqueles que merecen sorte. Fascinación con tanto derroche, bota pra fora sen pensar no reproche. Onde sodes? Somos francés. Francesas. Sí. E que foi? Que pasou? Ben, Sí. prestou-vos? Sí, sí. E dixir hoxe a ver a presentación na Capitol de La Matumba? Do you speak English? Non, aquí falamos galego. Que tengas malas ervas, abundan nesta terra. Que tengas malas ervas, que busca non ten perda. Concerto, parece. Pero quen tocaba? A Matumbá. Presentando o Paraugas Universal, que supoño que xa o teredes. Oye, si me hablas un poco castellano, que entiendo, pero hay que... De onde eres? De onde eres ti? De República Checa. Da República Checa, unha persoa da República Checa disfrutando de La Matumba. Enorme, aquí está esperando para coller. Esta é unha amiga miña, Pilar é amiga miña. Cheguei ahora mismo, fillo. Non chegaches, moitas grazas, Pilar. Venga, chao. Un beso. Ainda non topaches cunha espiña, non fuches quen dera que a mediciña. Besa chegou, ya de moi lonxe. Pero que se siente cando estás aí así? Calidade, a verdade é que é unha pasada. É unha auténtica pasada. Que leves tantos anos aí
facendo o que che gusta e que despois que a xente o tome para así e que o faga seu é o millor que che pode pasar. É que ben soaba, soaba espectacular aquí, de verdade. A resonancia da praza, non sei se é que Cervantes meteu enchufe aí arriba para que se soara ben. Eu penso que vamos facer ahora, vamos deixar tanto iglú, tanta PA grande, nada. Vamos coller a Cervantes, vamos a levar a todos os sitios, o paseo vai ser un pouco calo levar toda esta pedra. Que non entendía o que un lle dicía riba dun palco non vale parar. Esa non sabe, esa sorri, esa da apertar, enruga o nariz. O ti es pequeno cando estás con ela, e si es pequeno tamén es feliz. Desancho mundo. Na praza de Cervantes, con Cervantes aí arriba poñendo mala cara ou boa, non sabemos, e Sergio dando todo sin escatimar un esforzo, tendo en conta que ás 10 da noite hai que volver, aos 10:30 hai que volver a subir ao palco, a volver a bourar, pero sin nada, aí que agora xa a tope importou un carallo, non? Unha vez que está aí a xente xa todo dá igual. Sí, quero decir, concertos en salas espero que fagamos algún máis, pero concertos na rúa creo que vai ser difícil. Ademais había mogollón de colegas, a vista está, bueno, o sol parece que apareceu cando tiñamos unha previsión do noso amigo Pemán que dicía que o mellor chovía. Afortunadamente había rumanos, había checos, falamos con xente de todas as nacionalidades, xente de maior, xente nova, todo o mundo bailando na segunda canción ou na primeira, como se fai eso? Con música. Como se contaxe? Que che vou contar a ti? Bueno, pois faise con ganas de transmitir festa e de vivilo nós. Nós tiñamos moitísimas ganas, tiñamos a esperanza de que coa nosa música poidese chegar algo, pero a verdade é que superou todas as expectativas esta historia. Cando estás con ela, ese es pequeno tamén es feliz. Era unha pregunta cabrona, por que hai que escoitar? Por que hai que poñer no equipo de músico Paragos Universal? Pois hai que poñelo porque, sinceramente, creo que un disco redondo, matizo para que non sexa unha peregrullada. Creo que ten a suficiente variedade para ter máis dunha escoita interesante ou máis dunha escoita na que se podan atopar achádegos musicais e tal. E porque ademais está 12,95 PVP, macho, con DVD, 15 temas, vamos, me parece unha ganga. Está tirado, Sergio, moitas grazas, non te vamos a deixar afónico, eh? Grazas, avante toda aí. Veña. Que é o Paragos Universal? O Paragos Universal, pois o Paragos Universal o que pretendemos un pouco é que sexa un paraguas que se abra, que dé a cobixo a toda a xente que se queira meter diante, desde debaixo, con nós, para taparse das chuvias que non molan, que a que mola ten que caer, é moita ademais, pero bueno, un paraugas que faga unha carpa enorme de festa, de diversión, de pasarlo ben, de disfrutar da vida, e todos os que collan, é moi grande, que é universal, é enorme, que é grandísimo. Marchamos todos para Capitol xa, eu xa teño que ir a entrada, antes non vai a ser que me quede sin ela, Efectivamente, ainda quedan. Moitas grazas, Toño. Imos facer rapidamente unha previsión meteorolóxica. Comenzamos falando do mar. Ventos do suroeste 3 a 5, visibilidade regular, marexada, mar de fondo de componente noroeste, chea de licor café, as ondas 2 metros. E como digo os mariñeiros, golpe de mar, trago de caña. Para a terra hai que falar de churrascos espallados en todas as festas. Con todos vosotros, la Matumbá. ¡Vamos a